En máis de 50 países de todo o mundo, o vindeiro 8 de marzo está convocada unha folga, un paro internacional de mulleres, non? Para denunciar as situacións de discriminación que seguimos a sofrer as mulleres en todos os eidos, tamén no laboral, non? Mas tamén no eido social, non? Denunciar tamén as agresións sexuais, as agresións físicas, as agresións machistas, non? E os feminicidios que acaban pois, todos os días coa vida de miles de mulleres en todo o mundo, non? O noso é unha convocatoria, lóxicamente, de folga, a nosa é unha iniciativa que ten que ver con un paro laboral que concretamos logo de longos debates, non, internamente dentro do sindicato, en tres quendas de traballo, van a ter lugar entre as 0 horas e as 2 da madrugada, non, do 8 de marzo, posteriormente entre as 12 e as 2, e logo de 7:30 a 9:30. Non? O obxectivo é duplo. Por un lado é simbolizar, nun momento determinado da xornada, que as mulleres abandonan os seus quehaceres, non, as súas actividades durante esa xornada de traballo, simbolizando, como decía, non, esa denuncia, non, das discriminacións que seguimos a sofrer, e ao mesmo tempo rachar coa hipocresía que se está xerando recentemente con respecto ás convocatorias do 8 de marzo, non? Donde desde convocatorias institucionalizadas xa, non, por parte de gobernos que realmente o que fan é vulnerar os nosos dereitos, felicitan, non, as mulleres e conmemoran o 8 de marzo abandonando por completo pois, o que é a orixe, non, da data, que é unha orixe completamente revolucionaria, donde mulleres nun momento dado pois ergueron, non, nas fábricas, ergueron nos seus postos de traballo para denunciar esas situacións, non, de desigualdade e de discriminación. Nos facemos un chamamento a participar nas movilizacións, non, que teñan lugar durante toda a xornada, as movilizacións do movimento feminista, mas tamén as movilizacións que convoquen as organizacións sindicais feministas de clase como é a CIGA. Non? Por iso tamén facemos un chamamento a todas as mulleres que abandonen en ese momento os seus postos de traballo, a que acudan ás súas vilas, a que acudan os seus povos, a que acudan ás cidades onde convoquemos concentracións para amosar realmente que vai haber un antes e un despois do 8 de marzo, non? Que o 8 de marzo realmente é ese día de combate, ese día de denuncia que nos queremos, non? E que unha central sindical como a nosa quere para o 8 de marzo.